Esta mañá presentábase no Concello unha nova edición do Día da Bici. A cita desenvolverase o domingo 19 de xuño, con punto de saída e de chegada, como a de costume na Praza de España, a partir das 11 da mañá. Unha xornada de convivencia na que todos os participantes, a parte da propia actividade física que conleva a andar en bicicleta, un pouquiño aprender todos aqueles entrexixos do que é circular na bicicleta, como pode ser respetar o uso do casco, respetar as distancias, ir un pouquiño todos en grupo nunha xornada para facer deporte, para descubrir un pouquiño o mundo da bici, como así non lo din moitas persoas que nunca se animaran. A verdade que a primeira vez que toman contacto ao mellor un día destes e quedan moi agradecidas. A parte do uso do casco, é fundamental seguir as indicacións do Club Ciclista Saltamontes, que son os que van a levar o control da marcha, porque é unha marcha que pode estar en algúns tramos aberta ao tráfico, entonces teñen que seguir as indicacións normales, intentando tampouco andar polas aceras que os rapaces fan moitas veces, entonces tamén para que se conciencien de que hai que ir pola carretera, polo seu lado, e tomar conciencia destos de respetar a circulación. O percorrido será moi semellante ao de anos anteriores. Os participantes terán que percorrer un traxecto urbano duns 9,5 km, cunha dificultade técnica e física baixa. Ademais, e de xeito paralelo, haberá unha xincana infantil para os máis cativos na propia Praza de España. O remate da ruta procederase tamén ao sorteo de diversos regalos entre os participantes, como é o caso de dúas bicicletas, unha aportada polo Concello e outra pola tenda Sportbike. As inscricións poden realizarse ata o vindeiro xoves 15 de xuño na páxina web municipal www.ribeira.gal.